Xa é noticia recorrente no Morrazo que os cabalos invadan as estradas. Desta vez foi unha grea de 6 equinos que chegaron ata o enlace de Meira. Foron moitos os condutores que alertaron de que polo menos 6 cabalos pastaban nun noiro na autovía do Morrazo en Meira. Foi a primeira hora da mañá da fin de semana e, por sorte, a escaseza do tráfico fixo que non houbera que lamentar ningún accidente. É moi perigoso, claro que sí. A parte desta estrada pasan moitos coches que van cara ao corredor, cara ao traballo, a xente pola mañán e de noite pois hai pouca visibilidade. E polo monte eu non sei que nos controla, pero ás veces sí, cuidado, porque vas por unha carretera que está sin marcar aí para Castilleira, e cuidado, sale un cabalo e pode provocar un accidente. Eu creo que xa hubo algún. Entón non sei cal é o remedio, dicir a verdade. O dos cabalos na autovía é un problema recorrente. Estas imaxes son do mes de novembro pasado, en que se tivo que pechar a estrada para afastar dela os animais. Os condutores extreman as precaucións porque non lles queda outra. Claro, con moita precaución. Bueno, ahora estes días meteu a Xunta, creo que meteu uns carteles grandes na carretera de cabalos soltos, pero ainda así é un peligro. É un peligro, e sobre todo aí no alto, agora no inverno hai moita niebla, sabes? Cando vas é como che salga un para baixo. Para mí sería lo correcto, que el caballo estuviera identificado y que el dueño sea responsable, no solo de dejarlo en la carretera, sino de dejarlo en un lugar que no afecte a los demás, que no se dañe el caballo ni las personas que están en la carretera. Xa houbo accidentes por cabalos que invaden a estrada, como a este en que un coche sufriu serios danos e o animal tivo que ser sacrificado polas graves lesións que sufrirá tras o impacto. Moitos descoñecen ese perigo, sobre todo na estrada que une Moaña e Marín. Pois non tiña nin idea, verdade. Non tiña nin, gracias por avisar. Por agora vou a ir todos os días por aquí, entón, caben sabelo. Hai anos que, para evitar que os cabalos invadan a estrada, colocáronse pasos canadenses e barreiras de protección que xa non están a funcionar.